O Recuncho dos Libros, o programa da Radio Pública Municipal no que imos repasar a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. O Recuncho dos Libros, o espazo para a lectura de Radio Eume. Ola, que tal? Son Pepe Capelán e douvos a benvida un programa máis ao espazo cultural de Radio Eume no que facemos un percorrido polas actividades que nos propoñen dende a Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. E como cada programa, acompáñanos a súa responsable Anabel Alonso. Benvida, Anabel, un programa máis. Hola, bo día. Bueno, antes de facer ese percorrido habitual polas propostas que nos traedes cada semana e que sempre revisamos día a día, o que nos propoñedes, esta semana temos un centro de interese especial porque conmemoramos o vindeiro día 28, se non me equivoco, o día no que reivindicamos, non, a liberdade sexual do colectivo LGTBIQ+. Non sei se o dixen ben. Creo que sí, que está así. Pois sí, o día 28 de xunio se celebra o Día do Orgullo e entón pois decidimos facer un centro de interese sobre literatura que ten que ver con este tema. Hai tanto literatura de ficción que conta historias do colectivo LGTBIQ+, como libros de materia que reflexionan sobre esa situación moitas veces de discriminación ou como se elaborou eso ao longo da historia. Por exemplo, temos un libro que además é novidade na biblioteca de Carlos Callón que nos conta as vidas e as historias das persoas LGTBI ao longo da historia, especialmente na Idade Media. E é interesante a mellor facer unha reflexión e ver como evolucionou. Pero temos moitos outros libros tamén de, por exemplo, Os múltiples cores do amor, que tamén é un libro de un estudio, un ensayo sobre o tema, ou tamén temos novela gráfica, por exemplo, este cómic que temos aquí, El azul es un color cálido, que é un cómic a mí especialmente me parece precioso, e que deu lugar a unha película relativamente coñecida, que A vida de Adele, unha película francesa que no seu momento tuvo bastante repercusión. Ou, por exemplo, temos algunha novela que gañou o premio Pinto e Maragota de diversidade sexual, como por exemplo Cobiza de María Reimóndez, ou novelas que últimamente están moi en boca de todo o mundo, como das mellores novelas do ano pasado, por exemplo, a novela de Alana Portero, La mala costumbre, que fala sobre a realidade trans, ¿no? Ela mesma, a escritora, é unha muller trans e nos conta un pouco a súa experiencia, pero con unha narración maravillosa, é unha escritora enorme. E a verdad que temos bastante material ao respecto e me parece que é moi interesante acercarse. Son historias actuais, contemporáneas e que nos axudan a abrir un pouco a mente a outras realidades e outras diversidades, non? Sí, a min, de todo o que acabas de dicir, de todas as propostas que nos trasladades, quizáis a máis curiosa paréceme a obra de Carlos Callón, porque sí que é certo que aquí en Galicia temos un caso único que é aquel primeiro matrimonio entre dúas mulleres, Elisa e Marcela, non, que tamén foi levado ao cine, pero o tratamento de atopar, digamos, casos de, pois eso, deste colectivo xa na Idade Media, pareceme cando menos curioso, non? É ser capaz de recompilalo e trasladado aos nosos días para entender, para que a xente que ao mellor é un pouco allea, digamos, á realidade do colectivo entenda que isto sucede dende que o home é home, non? Isto forma parte da especie humana como sociedade. Sí, justamente de Elisa Marcela temos unha biografía moi novelada que creo que é moi chula e sí, é moi a ver, é unha realidade que existe desde sempre. Recordemos a Safo e as súas sacerdotisas de Lesbos, ou recordemos como os soldados gregos levaban os seus efebos con eles a loita, non? É dicir, é unha realidade que existe desde sempre e quizamos seguramente desde a Idade Media coa religión e todo eso se empezou, digamos, a oscurecerse máis esa historia. E despois é moi interesante desde un punto de vista antropolóxico ver que esta construcción de xénero que para nosotros parece tan clara entre o masculino e o feminino non é tan así. Hai moitas culturas que teñen máis de un xénero.
os dos espíritus, estas mulleres tailandesas que nin son homes nin son mulleres, é dicir, que hai moitas realidades culturales diferentes que descoñecemos e que están ao longo da historia e que pertencen á cultura do home e da muller igual que a nosa, no? Pero temos certa tendencia ao etnocentrismo e a miralo todo desde a nosa perspectiva occidental e cristiana, e non é así, claro. Pois desde logo felicitámosvos por este centro de interese que propoñedes dende a biblioteca e convidamos a toda a audiencia que se achegue a aproximarse á realidade e á identidade deste colectivo. E agora, se che parece feita esta proposta, comezamos ese percorrido habitual pola semana da biblioteca. Como sempre, en orde cronolóxica, comezamos a semana co luns de novidades, no que sempre nos traedes novas obras tanto para o público infantil como para o público adulto, e ademais sempre unha publicación en lingua castelá e outra en lingua galega. Comezamos polo público infantil, que agora xa ten máis tempo de lecer, remataron as clases, entón agora é cando quizás teñen que poñer máis atención nestas novidades que nos traedes. Non sei eu se a praia non será un competidor demasiado forte para a lectura, pero bueno, traigo vos dúas opcións, unha para público a partir de 9 anos, nenos e nenas a partir de 9 anos, que é unha serie nova que acabamos de comprar un par de exemplares, que se chama Os Omnitubers Secretos. Son unha especie de influencers do espacio, digamos, algo así. As súas aventuras suceden isto no universo do espacio-tempo, pero non deixan de ser unhas aventuras clásicas igual que outras, no? Son unha pandilla de 3 amigos, no? Unha cuadrilla que anda por aí polo universo facéndose influencers, pero que ao final son uns pringaos en clase como todos. E nada, esta historia de David Domínguez, con ilustraciones de Enar Torinos, que ten unhas ilustracións moi chulas, pero además de cada rato do libro ten como 2 ou 3 páxinas que están en formato cómic, con viñetas e tal, a maiores da narración, o sea, unha noveliña, pero que de cando en vez trae como unha especie de parte de cómic. E bueno, pode resultar bastante entretido ahora para o calor. E logo para galego traigo vos unha proposta que a mí me parece tan bonita, que se titula Pantera tigris. Está baseada como nunha especie de non sei que decir, de conto ou algo así hindú, do sabio Swami Prajanath, creo que es así, e a proposta me parece preciosa. Digamos que conta a historia de un científico que vai e se marcha á selva porque quere investigar sobre o tigre de Bengala, e todo o coñecemento que ten do tigre de Bengala, que é grandísimo, é un coñecemento teórico. Entonces ali pídelle a un nativo, digamos, que o acompañe. O libro é precioso, con unhas ilustracións que recordan un pouco a esas ilustracións de bioloxía decimonónicas, non? Así como a papel e tal, como, por exemplo, cos diferentes tipos de tigres e non sei que. E logo, eso digamos como na páxina esquerda, na páxina dereita empezan as cores como da selva, que cada vez se van pronunciando máis e cada vez son máis vivos, non? Ata que por fin dan o sabio e o acompañante dan co tigre, que é un tigre laranxa fosforito. E durante todo o libro o acompañante, que coñece a selva de verdad, está insistindo ao científico, dillo, pero é que os tigres aquí, e o científico nunca lle deixa acabar a frase, no? E entonces por fin, cando se atopan co tigre de verdad, claro, descubren que o tigre non é tan amable como o sabio creía, e ao final teñen que escapar por pés, e claro, e ao final o rapaz acaba a frase de que os tigres aquí son perigosos. E digamos que o que pretende, digamos, esta historia é como que o coñecemento teórico sin a experiencia a veces se queda corto, porque hai que vivir as cousas para mellor entendelas, non? Sí, como ti dicías, non, que temos aquí o libro, estámolo mirando,
E, efectivamente, as ilustracións da parte esquerda semellan máis un libro de materia, como ti dicías, non? Lembraban a eses escritos quizáis dos científicos do século XIX, como a Cartoncillo, a Carboncillo, perdón, bueno, con debuxos diferentes, por exemplo, aquí a dentadura e diferentes colmillos, non sei que da dentadura dos animais, e sin embargo na outra parte, digamos que está todo esta cor das selvas con fincapé no laranxa do libre, do tigre. Sí. Bueno, pois unha publicación ben bonita, dende logo, e bueno, pois unha lectura bastante lixeira, pero supoño que para nenos... Para rapaces de 6 a 8 anos, sí. Moi ben, pois pasamos agora, se queres, ás novidades para os adultos, a ver que nos propoñedes esta semana. Moi ben, pois para os adultos temos esta semana dúas propostas, unha en castelán e unha en galego, como sempre. A proposta que vos traio en español, si non perdín hasta aquí, é a editorial do señor Bennett, la editorial del señor Bennett, de Mónica Gutiérrez. É un libro destos que chaman feel good, o sea, que é como en plan un libro amable, fácil de ler, riquiño, diríamos nós, non? Eu creo que o do feel good se pode traducir por riquiño sin moito problema. E ten casi un puntito romántico e tal, conta a historia de unha rapaza que seu tío ten unha editorial peculiar que solo publica clásicos e libros un pouco especiais, e que o tío decide marchar a buscar o manuscrito e deixalle a ela a editorial, e ela ao principio está encantada porque pensa, ai que guai, moitos libros, non sei que, pero logo ve que ten que andar detrás dos seus autores, que son 5 nada máis, para que lle den os manuscritos e todo isto. E ademais se desenvolve nun espacio como así decadente en Barcelona, que existe realmente, que é o edificio Masriera. Se tedes ocasión, botadelle un ollo en internet, é un edificio moi bonito que semella así como unha especie de templo, non sei, griego, algo así. E creo que é un libro así como encantador, e para estes calores, para non rompernos a cabeza, pois ao mellor está ben. E pola contra, en galego, sí que vos traigo un libro para romperse a cabeza, que é este libro de Ilan Papé, Brevísima historia do conflicto entre Israel e Palestina. Esta temporada que continuamente estamos falando desto, falando da situación en Palestina e todo eso, me dá a sensación de que moitas veces descoñecemos completamente como se orixinou este conflicto e como é a historia deste conflicto. E digamos que Ilan Papé fai como unha especie de revisión desde o século XIX de como se foi xerando ese conflicto e cal é a situación, ¿no? E por que se deu esa situación. Tanto a cuestión da colonización, a axuda internacional, que se non fose pola axuda internacional isto non, o sea, o pobo sionista non chegaríamos a este punto, digamos, ¿no? E entonces me parece que ao mellor é interesante. Tamén el propón unha solución, digamos, a solución que el considera que é xusta, que, bueno, neste conflicto sabemos que hai como xente que opina unha cousa e outros que opinan a contraria, cada un ten que, digamos, chegar ás súas propias conclusións, e a verdade é que, bueno, o Ilan Papé é un profesor de Historia da Universidade de Exeter e tamén foi profesor de estudios etnopolíticos en Haifa. Está traducido por Carlos Aymerich, e, bueno, sí que é unha lectura un pouco máis espesa, pero a veces hai que tamén nos axuda a entender a actualidade e poder falar con máis coñecemento de causa das cousas que están pasando. Claro, sobre todo porque moitas veces non nos como consumidores da información simplemente somos axentes pasivos, deixamos que nos conten a realidade a través dos espazos informativos, dos medios de comunicación, pero tampouco facemos ese exercicio, non, de investigar para nos crearnos a nosa propia opinión sobre diversos conflictos, como pode ser este, que agora está, por desgraza, de máxima actualidade, xa consumimos a opinión que nos ven dada dende o medio de comunicación ao que somos máis afíns ideolóxicamente, pero dende logo unha lectura quizáis que podemos pensar a priori que é densa, pero eu creo que tamén é moi necesaria, non, para, como ti dicías, poder facernos unha composición de lugar, entender de onde ven este conflito, como se chegou a él nestes días, e logo nos
ter esa capacidade de análise e autocrítica para poder pensar cal sería a mellor solución e entender o por que pasa eso, non? Claro, en temas que son tan complicados porque non sei se a ti che pasa, pero a veces eu hai temas nos que opiño unha cousa e a contraria a veces, non? Porque hai cousas aí que se me escapan e a veces ao mellor entender mellor as cousas nos axuda a formarnos unha opinión ou polo menos a ter máis claro que cando nos chegan as informacións non sempre son desinteresadas e a veces chegan desde unha óptica determinada, non? Polo menos a ter certo espírito crítico respecto das cousas que oímos. E evidentemente este libro tamén está contado desde unha perspectiva e desde unha ideoloxía, como todo, non? Porque ao final nada é completamente obxectivo, é imposible, non? Pero bueno, polo menos nos aporta máis información e podemos entender mellor o conflito. Pois, dende logo, unha boísima recomendación pola vosa parte. Agardamos que sexa un libro moi demandado por parte dos lectores e lectoras da biblioteca. Agora pasamos de día, cambiamos a un contido un pouquiño máis amable, menos denso. Estamos xa no martes de cómic. Sí, hoxe eu traigo vos no martes de cómic un libro de cómic infantil para lectores de 6 anos, 7 anos ou así, que se titula Carrilanas bestiais, de Esteban Souto. Esteban Souto, aunque de formación é enxeñeiro industrial, pasouse ao debuxo, fai moita ilustración para xerais, incluso libros de texto, e esta, a súa primeira incursión na banda deseñada, pois nos conta pois un enfrontamento, digamos que hai como dous feitos que arrancan coa historia, que un é as vacacións de verano na aldea e outro unha carreira de carrilanas, non? Entonces digamos que son os conflictos que van aparecendo, sabotaxes e demás nesa carreira, sempre desde un punto de vista de humor, evidentemente, unha ilustración moi simple, así de colores moi básicos e tal, pero creo que moi agradable, e para ler agora estes días de verán está estupenda. Bueno, seguro que é unha historia, claro, que lle vai a sonar a moitos dos nosos lectores e lectoras que collen as vacacións de verán, bueno, unha actividade como as carrilanas, que tamén en determinadas zonas de Galicia é moi popular, aquí mesmo nas Pontes, non dis? Sí, aquí había carreiras de carrilanas en Pontoibo. Sí. Pois ademais que as ilustracións, que como sempre dicimos, non, hai moitas das obras das que falamos que están aquí con nós, lembran moito ao estilo dos debuxos animados que poden consumir os pequenos e as pequenas nas plataformas ou na tele, que decir, é un tipo de ilustración moi actual, moi adaptado ao que están máis afeitos a consumir, e bueno, pois non deixa de ser unha aventura destas típicas de verán que nos pode lembrar a libros xa para rapaces un pouquiño máis adultos, pero que ao mellor son de outra época, tipo Los Cinco, Los Tres Investigadores, etcétera, claro, etcétera. Sí, e además desta banda deseñada, que tamén é estamos tamén intentando mellorar un pouco a nosa sección de cómic nestes primeiras idades, para que os rapaces e as rapazas pues, entren no mundo da banda deseñada, no mundo do cómic, ¿no? E a verdad que creo que pode resultar moi chulo. É un libro doado de ler e divertido. Moi ben, pois aí queda esa proposta, unha nova proposta para o público infantil, que hai que aproveitar agora que hai vacacións. Seguimos camiñando. Estamos agora no mércores de Entreversos. Que obra traedes para esta semana? Pois en Entreversos traigo vos un librillo que temos de Ana Aimatova, Só o silencio me responde, que é unha antoloxía de poemas desta poeta que naceu un 23 de xuño, o sea, estamos aí celebrando o seu nacemento, e que por eso vos traigo. Interesante por moitas razóns, forma parte do que se chamou Século de Prata dos poetas rusos, e me parece interesante porque ademais é unha muller e non é tan habitual que estamos falando da época da Primeira Guerra Mundial, de non sei que, de ter mulleres poetas desa xeración, ¿no? Entonces é unha traducción ao galego que nos trae Rinoceronte, que é unha editorial que se dedica fundamentalmente a traducir clásicos
modernos e contemporáneos e tamén clásicos antiguos ao galego, e con unha traducción de Caterina Gerber e Penélope Pedreira. E bueno, me parece que pode resultar unha forma de achegarse a unha poeta que seguramente non coñecemos moito, pero que ten unha importancia enorme e que eso que se desenvolve a súa obra pois, eso, nas primeiras décadas do século XX. Sí, ademais que, como sempre, xa dixemos aquí en outras ocasións, non? Se xa o exercicio de traducción, por exemplo, da prosa bastante complicado, para canto máis a poesía, que sempre leva como a parte da intención narrativa, leva o tema da rima, a sonoridade dos versos, entón sí que nos parece un exercicio doblemente complicado, polo menos a miña opinión como descoñecedor moito do xénero da poesía. Sí, de feito, o feito de que haxe estas dúas traductoras entendo que responde a que unha delas é rusa, polo tanto pode traducir sin problema do ruso, e Penélope que é galega e que é filóloga hispánica, entendo que aí se aproveitan, digamos, esas dúas circunstancias para conseguir unha traducción máis afín e máis interesante, non? O sea que me parece, bueno, unha boa opción. Sí, e ademais xa que falas da editorial Rinoceronte, que saibades que ten unha ferramenta moi boa para buscar traducións do castelán ao galego, o Rinoceronte, en rinoceronte.gal me parece que ten unha ferramenta, pois eso, para a axuda de buscar palabras e como é a súa correcta traducción ao galego, moi empregada, dende logo, xa che digo, habitualmente nos medios de comunicación, por exemplo, porque como está mudando moito o léxico e a veces non atopamos pois a forma axeitada de escribir moitos termos, agradecerlle a Rinoceronte esa ferramenta que nos salva moitas veces. Sí, é un dicionario que consulto bastante a menudo, porque además eso ten moitas entradas e a mellor eu creo que incluso máis entradas que o dicionario da Real Academia, non? Está máis actual, e está eso online para todo o mundo que o queira consultar. Moi ben, pois agora xa deixamos atrás este mércores e pasamos ao xoves, que sempre nos traedes unha recomendación de unha obra literaria acompañada dunha obra audiovisual, ese xoves de libro e peli. Cal é a vosa proposta? Pois vamos a recomendarvos unha serie que acaba de estrearse en Movistar, de 4 capítulos, que se titula Miss Austen. Falábamos hai uns cuantos programas de que este ano se celebra o 250 aniversario de Jane Austen. Tuvemos no seu momento un centro de interese adicado a esta escritora de influencia enorme en toda a literatura posterior, en todo o cine, en todo, digamos que marcou un camiño a seguir, e nos conta esta serie, digamos que eses últimos anos da súa vida, un pouco xa morreu nova, con 40 e pico de anos, que xa un pouco unha vida un pouco máis amarga, digamos, ¿no? E unhas cartas que lle manda a súa irmá. Realmente casi a protagonista da serie é a irmá, que recibe esas cartas e que decide un pouco cales vai a permitir que se lean e cales non, ¿no? E na serie explica un pouco cal é o criterio e por que se fai isto. Está basada nunha novela de Jill Orby que fala justamente desto, de que explora a vida de Cassandra Austen e de Jane Austen, das dúas irmás, e súa relación e a súa relación e esa comunicación epistolar que teñen elas. Está ambientada no finales do 19, sí. E bueno, Miss Austen, Jane Austen é unha autora moi coñecida, pero está interesante a mellor tamén reparar un pouco pois no que é o personaxe histórico e non solamente nas súas obras de ficción. Sí, ademais que, bueno, tamén sempre dende aquí o dicimos, non? Que está ben revisar autoras e coñecer non só a súa obra, que pode ser universal, pero a veces non se chega a profundizar na figura a nivel persoal, que moitas veces nos fai tamén entender
a súa obra precisamente, non? Comentábamolo, pois mira, cando recomendábamos o filme de Antes de Nós, que fai unha aproximación xa non só á persoa de Castelao, senón á súa muller, entón eu creo que este tipo de obras están moi interesantes, quizáis que nos axudan como a contextualizar e a entender o porqué das obras, o porqué os autores e as autoras escribían así, e tamén, unha vez máis, volvemos, non, a incidir na importancia da figura das mulleres escritoras. Sí, bueno, además, primeiro que a serie está protagonizada todo por mulleres, non son elas dúas, pero tamén unha amiga que ten un papel como moi importante, pero logo despois as novelas de Jane Austen todas están protagonizadas por mulleres e todas falan da cuestión da muller. Non sei se se pode decir que Jane Austen é feminista, porque non sei se no século XIX se pode falar de que eso seña feminismo, pero sí que tiña unha visión clarísima de que as mulleres estaban perxudicadas. Moitos das súas novelas van sobre o conflicto este de que implica que si eres muller e non tes irmãos varóns, perdes a herencia da familia e necesitas casar como unha obriga para pasar de depender de teu pai a depender do teu home, e ese é o conflicto fundamental de casi todas as obras de Austen, e de como as mulleres non son libres para escoller, porque teñen que ver que a cuestión económica non poden deixarse levar, digamos, polo sentimento ou polo amor ou así. Entonces creo que a serie tamén vai un pouco nese camiño de darlle como unha preeminencia ás figuras femininas, e digamos que as figuras masculinas aparecen un pouco máis como de comparsa e tal, no sentido de que estamos falando e a situación de Austen, que era unha muller solteira, bueno, e todo o que eso implica, ¿no?, nesa época. Sí, pois como ti dis, quizáis non había aínda esa conciencia do que era o feminismo, pero dende logo a idea estaba máis que clara, non? Sí, totalmente, claro. A mellor non porque temos certa tendencia a xuzgar as cousas de antes cos parámetros de hoxe, pero claro, non pode ser así, non? Porque seguramente no seu momento sí que era unha gran feminista. Sí. Ben, pois nada, deixamos atrás o xoves e chegamos ao venres, onde creo que xa nos toca despedir esta semana, non, o autor do mes, un autor tamén moi coñecido e bueno, que dende logo percorremos aquí a súa obra, vida e milagres, pero hoxe temos o último capítulo de Ian McEwan, non? Sí, despedímolo con moito sentimento, con moito dor, porque é un autor que me chifla, é un dos meus escritores preferidos. E traigovos seguramente a novela máis coñecida de McEwan, que é Expiación. Eu creo que unha das novelas máis coñecidas polo maravillosa novela que é, pero tamén pola versión cinematográfica que tuvo moita repercusión, se fixo moi famosa, tuvo Oscar, non sei que, e entonces eso a fixo máis popular. Pero esta novela é maravillosa, o sea, é unha novela que vai pasando como de diferentes, primeiro vai como ao pequeno, hai unha situación, se dá unha situación entre os personaxes principales como unha especie de equívoco que nunca sabes se é un equívoco intencionado ou non. Hai aí como están a parella protagonista e despois está a irmá pequena que ve algo que interpreta mal e eso xenera un montón de problemas, ¿no?, digamos. E despois está unha segunda parte que é a guerra, ¿no? E está contada con moita crudeza e explica como a guerra, o que falamos aquí outras veces, ¿no?, como algo que sucede que se escapa ao teu control, digamos, algo que sucede a nivel nacional, internacional, o que sea, modifica completamente a túa vida, ¿no? Entonces, como o protagonista se ten que ir a guerra, como a rapaza protagonista se marcha tamén de enfermeira, e despois, digamos que hai un final que non quero contar, no. Hai un final maravilloso que dá a volta completamente a toda a historia. Digamos que hai unha historia casi hasta o final, unha solución desa historia, e cando estás xa como medio contenta e cómoda nesa solución, hai un golpe maravilloso de efecto no que eso cambia completamente. É unha novela inmensa, bueno, eu sou moi fan, se me nota un pouco, non? E bueno, a película está moi chula tamén, é unha película moi interesante, protagonizada por Keira Knightley e James McAvoy, e me parece que o director é Joe Wright, e a verdad é moi recomendable a película, pero leda a novela porque a novela é inmensa.
Claro, que xa o temos comentado aquí en outras ocasións, non? Cando as historias parece que camiñan por un sendeiro xa coñecido, é dicir, normalmente teñen un plantexamento, un comezo, un desenvolvemento, logo hai como un xiro e chega ao final, pero cando te sorprenden con un novo xiro, non? Un novo salto mortal, é cando realmente te enganchan, e ademais se lemos unha obra coa capacidade narrativa que ten o autor, pois aínda máis, e ademais aproveitamos, pois mira, outra recomendación de libro e peli para poder gozar tamén dunha obra maestra do cinema, non? Quizáis a recomendación sería ler primeiro o libro e logo achegarnos a película, pois tamén eso, pois unha película moi recoñecida a nivel internacional, grandes intérpretes do noso tempo, e que, aínda que sexa unha historia quizáis densa, pero sí que é unha lectura moi recomendable pois para aproveitar agora o verán sobre todo. E que non solamente que haxa un xiro final, sino que ese xiro resignifica todo o que liches hasta ese momento. Ves todo o que liches desde outra perspectiva. Entonces me parece moi chulo eso. E bueno, e a peli foi eso, esa peli de feito ten como algúns iconos, o vestido verde da protagonista, que agora si buscas en internet vestiario de película, eso, son como esos iconos, ¿no? Como o vestido de Audrey Hepburn en Desayuno con Diamantes, ou como o de Rita Hayworth. Son xa como pezas do cine que quedarán aí para sempre. O sea que me parece, bueno, que McEwan é maravilloso, lee de calquera cousa de McEwan porque paga pena. Pois aí queda esa última recomendación falando do autor do mes, pero tamén os venres aproveitamos para coñecer e descubrir obras literarias que teñen que ver ou con as Pontes ou coa súa comarca, neste espazo que chamamos Na Nosa Vila. Sí, traigo vos unha novela de Xosé Manuel Felpeto Carballeira, seguro que todo o mundo sabe de quen estou falando, unha persona que, aparte de un magnífico escritor, é un activista cultural, forma parte da Asociación de Cabreiros en Xermade, e desde ali leva a cabo unha dinamización enorme do seu concello, fan unhas xornadas moi interesantes, fan as invernadas de cine, fan club de lectura, fan un montón de actividades. Unha persona moi que está sempre traballando a prol da cultura. E publicou esta que é a súa primeira novela, agora xa publicou unha segunda que presentamos na biblioteca non hai tanto tempo. Esta se titula O Pau de Ferro e nos conta un pouco a historia de Brais, que é un rapaz que perde a seus pais e, o sea, bueno, máis que os perde, a seu pai non chega a coñecelo e se creía coa súa avoa, no? E é un pouco o que nos conta a novela, é un pouco ese mundo de aldea que hoxe casi está perdido, poderíamos decir, no? E todo o que eso implicaba, no? E a relación coa avoa, que é fundamental. As avoas son como, non sei, unha institución. Ainda hai pouco falábamos deso na última película do Videoforum, porque falaba justamente deso, da figura das avoas, no? E nesta novela as figuras femeninas son moi interesantes, superan con creces, eu creo, ao protagonista, e igual sucede na segunda novela de Felpeto, que claramente eu creo que ten unha mirada moi afinada, o sea, para os personaxes son moi reais, os diálogos son moi reais, creo que ten unha mirada moi afinada para comprender o entorno e transmitilo na novela. E creo que calquera persoa seguramente dunha xeración parecida a del se pode sentir completamente identificado con este texto, e un texto moi agradable de ler e que vos recomendo encarecidamente. Sí, é que eu creo que, bueno, a ninguén se lle escapa, non? Que a sociedade galega, sobre todo nas últimas décadas ou quizáis no último século, case podemos dicir, non? Era eminentemente matriarcal, non no sentido xerárquico, pero sí no sentido do motor, porque moitos homes ou tiveron que emigrar ou marchar á guerra, e eran as nais, as avoas, as que sostiñan a estrutura familiar traballando no campo, traballando cogando,
traballando na casa, criando, e aínda que non tiveran ese recoñecemento xerárquico no sentido de que ao final seguía sendo home, non, pola estrutura social a que estamos afeitos, pero sí que eran as mulleres, non, as que, digamos, tamén se encargaban de educar en valores, de formar, de transmitir a cultura, como pois se recoñeceu, por exemplo, este ano nas letras galegas. A homenaxe ás cantareiras non implica só a cultura, senón o idioma, os valores e moitos outros conceptos que transmitiron as mulleres precisamente por iso, e que non se lles deu a significancia que quizáis merecían. Penso que polo que ti contas, non, nesta novela está reflexado quizáis dun xeito natural e moi orgánico, porque era o que vivíamos na aldea, non? Sí, e sobre todo, creo que en épocas de carencias é cando as mulleres máis sosteñen as familias, no? Tamén, eso, por exemplo, unha cousa que nos pasa, que pasou na crise, no? Que de repente a crise parecía increíble que con tanta xente desempregada e tal, o mundo, o país seguise adiante. Eu creo que seguía adiante en parte polas mulleres, o sea, porque as mulleres moitas veces, incluso desde a economía non formal, sumersida e tal, manteñen as familias e sacan a familia adiante, ¿no? E creo que eso pasaba no rural, porque se encargaban da casa, pero se encargaban tamén do de fora, e pasa en épocas de conflicto. De repente, cando hai conflictos importantes na Primeira Guerra Mundial, na Segunda Guerra Mundial, as mulleres mantiveron as industrias, mantiveron digamos, a sociedade funcionando, ¿no? Por eso que, bueno, a novela está moi ben, a segunda novela tamén está moi ben, e tamén vai un pouco na mesma línea. Creo que ten unha ilustración, unha portada preciosa e maravillosa de Leandro Lamas, e creo que bueno, que vos animaría a lelo, porque a verdad que paga pena. E logo tamén ten algunhas ilustracións polo medio e tal. Bueno, é un libro moi curriño e que vos animo a ler. Si, ademais, o estilo de Leandro Lamas, non, inconfundible, que xa moitos seguramente coñecerán. Ademais, el reside en Neda. Bueno, eu penso que quizáis a súa ilustración máis enlleira ese debuxo de Rosalía de Castro, pero aparecen debuxos seus en moitísimos cartaces, en moitísimas publicacións, e bueno, dende logo, un estilo moi peculiar, moi característico, é unha chulada. Sí, además Leandro e Xosé Manuel Felpeto comparten, digamos, os dous pertenecen ao grupo de teatro de Melpemo, né? E ao coro que de Narón, digamos que traballan xuntos no mundo cultural, e aquí se xuntaron para ofrecernos este libro tan chuliño. Moi ben, pois nada, con esta recomendación, se che parece, damos por rematado o recuncho dos libros desta semana. Como sempre, Anabel, un placer poder falar contigo de libros, de cultura e, en definitiva, pois eso, falar de cousas que nos enriquecen a alma. Moitas gracias a vos. Pois isto foi todo no recuncho dos libros de hoxe. Nos volvemos a vindeira semana con máis novidades e actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. Que teñan unha moi boa semana e lembren que, como dirían os da Ría, hai que ler, inda que sexa sempre o mesmo libro.